medida que a sociedade afronta retos ambientais e sociais, faise cada vez máis necesario integrar competencias e valores na formación profesional e formar as persoas para acadar unha economía sostible. Benvidos a Thinkers FP, un programa educativo innovador que prepara os profesionais do mañá para afrontar os retos da transición ecolóxica e da sostibilidade. Con Thinkers FP terás acceso a numerosos recursos educativos, vídeos podcast, vídeos formativos, presentacións interactivas, xogos, exercicios, retos, reflexións, para desenvolver e integrar contidos e competencias relacionadas coa sostibilidade dun xeito atractivo nas aulas. Thinkers FP apodera os estudantes para converterse en protagonistas capaces de afrontar os retos ambientais e sociais actuais e se convertan en profesionais que activen o cambio do modelo productivo con creatividade, colaboración e orgullo do seu propio potencial. Thinkers FP abrangue o contido curricular do módulo profesional de sostibilidade aplicado ao sector productivo, a través de 6 capítulos. Somos sostibles, somos transparencia, somos planeta, somos circulares, somos sociedade e somos gobernanza. Os estudantes acadarán os resultados de aprendizaxe establecidos e fórmanse en aspectos de gran futuro laboral e enorme relevancia como sociedade. Tamén porán en práctica o aprendido a través do reto Somos Profesionais, desenvolvendo solucións baseadas en problemas reais. A través da plataforma Thinkers, ti elixes como e cando poñer en marcha cada contido segundo as necesidades da túa aula. Se o precisas, tamén podes contar co asesoramento pedagóxico. E con todo traballado, podes presentar a túa candidatura aos premios Thinkers. Únete a Thinkers FP e prepara os profesionais do futuro.